I'm coming to London. Heavy. Hoxe viaxamos a Sulawesi. Lambóns de viaxe, Carlos García Verdugo. Solo hay que ver lo guapos que estáis, siempre viajando, qué bien lo pasáis. ¿A qué coño os dedicáis? Saúdos, que tal, lamonciños, como estades? Isto é Lambóns de Viaxe, o programa de viaxes da Radio Galega, no que sempre falamos de viaxes, de aventuras. Nesta ocasión, cunha convidada habitual que ten unha páxina, un portal, unha canle de viaxes espectacular, no que conta moitas das súas viaxes, ben sexa por todo o mundo adiante, tamén por Galicia. Hoxe está con nós Nadia Corbeira. Que tal, Nadia, como estás? Hola, un placer estar aquí de novo. Sí, xa tes un lambón de platino. Sí, non? Si fósemos Boa polo Goya, Pablo Moto, casi. se fósemos tan ricos como él, probablemente non estaríamos facendo esta viaxe aquí, estaríamos facendo no destino doxe, que vai ser Sulawesi en Indonesia. Bueno, estás agora primeira vez que ves nesta cuarta temporada de Lambóns de Viaxe. Primeira vez. Gustache como está o decorado, de distinto? Moi diferente, vexo moitos cambios. É que hoxe o programa número 97 queríamos algo moi especial para celebrar este día tan O sea, especial. pouco queda para o redondo de verdade, non? Porque sempre 97, Pero para nós o 95... importante é o 97, Máis redondo que o O 97. 100 é unha merda. Claro, non? claro. O 100 que lle importa o 100? O 100 Está xa sobrevalorado. Para nós o importante é o 97. Alegro mentón de estar aquí hoxe no 97. Claro. É un privilexio. Temos un montón de sorpresas para este programa número 97. Que tal, Dani, como estás? Moi boas. Bueno, hoxe imos falar dunha viaxe que fixo Nadia Corbeira a Sulawesi. Sulawesi é unha illa de Indonesia. Simplemente, aínda que Dani vai facer agora un contexto, sabedes que Indonesia é un dos lugares paradisíacos con máis oferta para ir distinta e poder dicir que estiveches en 1000 sitios. Podenche falar de Sumatra, de Borneo, de Java, da illa principal, de Bali, das illas Gili, de Lombok, de Flores, de un montón, de Papúa. Zumba, Nusa Penida, hai Un montón delas, e parece que son un montón de países distintos, e ao final son todas Indonesia. E hoxe falamos dunha das que son máis, sei que é un tópico, pero máis auténticas, vale? Imos falar de Sulawesi, un lugar ao que foi Nadia Corbeira e que ten un montón de cousas para contar. Antes, un poquinho de contexto. Indonesia e Sulawesi, Dani. Sulawesi, tamén coñecida como Illas Célebes, é a máis grande das 4 illas maiores do arquipélago de Sonda, en Indonesia. Está ao leste de Borneo, o oeste das Molucas e o sur de Mindanao. O nome Sulawesi, que se pronuncia con B, é dicir, Sulawesi, ven pola pronuncia holandesa. O sea, xa liei na portada e todo. Vale. E logo, posiblemente, significa picos de ferro. O de Célebes ven por como entenderon Sulawesi os portugueses. Entón é Sulawesi, Célebes, e nós o C traducimos, levámolo a nosa pronuncia. Ten un tamaño aproximado de 2 veces Portugal e unha poboación de 18 millóns e medio de habitantes. O 70% da fauna é endémica. Ah, moi ben, perfecto. É dicir, que só se pode atopar ali. E destacan os macacos, o cuscús ursino, que é un animal que a min encantoume, que parece unha mistura entre mono e oso de peluche, e a babirusa, quero dicir, que é unha especie de xabarín sen pelo. Teñen, nesta illa, en Sulawesi, teñen 114 idiomas catalogados. Wow. Profesan mayoritariamente o Islam, e só 17% foron cristianos, e hubo certos conflictos sobre o ano 2000 que hubo 1000 mortos por temas religiosos. A súa economía basease na agricultura e na minería, de aí tamén o nome de picos de ferro, porque hai moito material extraíble. Logo, esta illa pertence a Indonesia, e a República Indonesia é un país do sudeste asiático e do norte de Oceanía de máis de 17.000 illas, nas que destacan, como ben dixeches, Sumatra, Java e Sulawesi. Tamén ten parte en Borneo e en Nova Guinea, e son 280 millóns de persoas. A metade destes habitantes están en a illa de Java, e a capital é Xakarta. Os primeiros europeos en chegar foron os portugueses na procura de especias, e logo chegaron os neerlandeses coa compañía neerlandesa das Indias Orientais, que someteu as illas ao pago de impostos abusivos, guerras e fame. Na Segunda Guerra Mundial viñeron os japoneses, botaron os neerlandeses e animaron en 2 días a que se declarara a independencia, liderada polo que se fai líder de toda desta independencia, que é Sukarno,
que acabou sendo presidente dende o 1945 ata o 67. É a economía máis potente do sudeste asiático, Indonesia. Ten 742 linguas, pero o idioma oficial é o indonesio, que é a lingua de cohesión, pero moi poucos a teñen como lingua nativa e para casi todo o mundo é a secundaria. E logo é a nación con máis musulmáns do mundo, pero non é Estado Islámico. O deporte nacional é o badminton, e manteñen tamén o pencak silat como arte marcial e o sepak takraw. Es que tamén Venga, ánimo, sepak Dani, ánimo. Veña, Dani. takraw, que é unha especie de voleibol que se xoga cos pés e de vez en cuando o poñen pola tele e é sinxelamente espectacular. Bueno, pois xa vedes que hoxe vai ser complicado algún problema cos nomes, vale? Non vai ser tan complicado como se vamos a África Central e hai que inventar este sonido que sempre digo eu que se fai así, verdad? Pero bueno, vai ser algo parecido nesta viaxe que imos facer aquí en Lambóns de Viaxe, noso capítulo 97, hoxe en Indonesia, en Sulawesi. Comezamos. Singgah dulu sebentar, perjalananmu jauh, tak ada tempat berteduh. Menangislah, kan kau juga manusia. Mana ada yang bisa berlarut-larut, berpura-pura sempurna. Sampaikan pada jiwa yang bersedih, begitu dingin duka yang kagumi. Jika tak ada tempat kembali, bawa lukamu biar aku obati. Tidakkah berarti Y con este temazo de Jiva Jan Bersedi, que se titula Gea Indravari, imos comezar este Lambóns de Viaxe capítulo 97 con este tema que, como dicimos, habitualmente é dos que máis soa en Spotify en Indonesia, agora mesmo é o número 1. E ata ali imos ir para ver unha das illas, como dicíamos antes, máis auténtica, porque tampouco é das máis accesibles para chegar, pero ten todo o que un necesita por se quere ver algo distinto e enriquecedor a nivel cultural, se non quere perder as praias paradisíacas ou estas augas azuis espectaculares que ten o sudeste asiático. En Sulawesi estivo a nosa amiga Nadia Corbeira. Que tal, Nadia, como estás? Moi ben. Seguramente diga Sulawesi máis dunha vez. Sí, podemos dicir Sulawesi, por favor. Porque é que agora Din que fora o témolo árbitro. interiorizado, Claro, sí. Dani, Agora sabes, Árbitro de Sulawesi fonemas. Claro, Dani dixo Fastidiache Sulawesi, que para mí foi Sulawesi toda a vida. toda a vida, sí. Bueno, imos dicir alternativamente e de xeito arbitrario Sulawesi e Sulawesi, vale? Durante o Exacto, programa. Temos esa vale. licencia porque levamos 97 programas. Claro. Vale. Que fun dúas veces, ademais, así que Pois xa teño está, licencia bueno. para decir como queira. A ver se agora vai ser que Nadia non estivo en Sulawesi, ela estivo en Sulawesi. Bueno, Nadia foi ata esta illa que ten unha forma super rara porque Parece o símbolo pi. Dades vos conta, se mirando no mapa, sí. é así como un símbolo Esas son as pi. referencias. Nadia, que é moi culta, ves, de símbolo pi, a mí se parece. Orquídea tamén, unha orquídea. Tres dedos, cando estiras tres dedos. A ver, Carlos, que ibas A min, se cortas a illa en Palu, que é unha zona que está no norte, a min paréceseme a un camiñante da Guerra das Galaxias, sabedes o Pero a nave isto esta, que? a nave esta que iba E con o catro test patas. de Roxar, este de ver as No, manchas nave e de sacar catro conclusións. patas, sí, que camiñaba por aí, que era super tocha, pero como se estivese cresta. E ti, Dani, non biches Eu vexo iso? clarísimo. No, eu non me drogo. Eu vexo, simplemente, eu vexo no. clarísimo que Sulawesi é así. Vale, para chegar a Sulawesi non é o sitio máis doado do mundo dentro de Indonesia, non é tan accesible como Bali ou como Yakarta, por exemplo, como a capital. Como se chega a Sulawesi? Bueno, hai vos, porque sabedes que como é un país insular, pues, os avións son os buses, non, de Indonesia. Entón, chegar non é que sexa tan difícil chegar, porque desde Xakarta, como decía Dani, desde a capital, ou creo que dende Bali tamén hai vos, a pero Makassar. hai que ir a algún destes dous sitios, non podes ir, por Sí. exemplo, a se queres evitar Yakarta,
e ir a Bali, podes un montón desde aeroportos internacionais, podes pasar de ir a Yakarta, que é un auténtico peñazo ir a Sí, ese aeroporto eu digo europeo porque do mundo. se eres español e vos a Indonesia casi seguro que chegarás a Xacarta primeiro e dende aí se queres Das o salto e sí, listo. sin parar na capital, Vale. das o salto. Madrid xa carta, entón. Sería... Creo que Sí, non. con escala Hai unha sempre escala. en Doha ou vale. Por En eso Oriente decía, Medio. se xa tes que parar Sí. en Doha, ou tes que parar Sí. en Dubai, ou tes que parar en Estambul, Eu fixeno así, o sea, fun e despois non parei en Xacarta e collín outro máis. A veces é mellor facelo do tirón todo e xa chegar e logo descansar. Tamén se pode voar ao norte, o que pasa que a entrada principal ao aeroporto máis internacional é Makassar, que é a capital. Claro. Vale, logo ten máis Por eso aeroportos. a miña pregunta si che soaba era si isto ocurría como, por exemplo, en Bali, que é o destino que moita máis xente ten conciencia de ir a tema Indonesia moi europeo, que sí que é certo que a Bali, como hai moitísimas máis frecuencias, si non queres pasar por Yakarta, que digamos que é tedioso, podes ir desde Doha, desde Dubai, desde Exipto, desde incluso Turquía. Creo que hai voos que che fan escala e non tes que pasar o peñazo que é No, Yakarta. pero eu creo que acontece só con Bali, me Claro, parece, é dicir, ¿no? probablemente a Sí, Sulawesi hai que Indonesia. facer, Sí. hai que pasar. Entón, Pois trucos. a carta ou se estás en Bali, vas primeiro a Bali e logo queres ir despois, Claro. pois aí sí que poderás coller un voo a Makassar, que é eso que decimos a capital. Truquiños que lembras do entón do aeroporto de Xakarta, porque ten a súa, se tes que facer escala ou tes que cambiar de terminal, é un pouco peñazo. Non recordo ben. O tema dos buses, das Hai un bus, sí. terminais ou algo así, É verdad? é tedioso porque hai un bus Sí. super raro que che leva De polo feito, medio da cidade. Comentárasmo ti a última vez que me pasou, penso, que Sí. faláramos diso. Como? Pero... Polo medio da cidade? Sí, dai unha Tes volta. que saír, As terminais están moi separadas. Entón, tes que saír, como digamos, a cidade non están... Hai a noca de cidade no medio do aeroporto. Tes que o bus é fora. Pasa como o antigo bus da T4 que daba unha volta enorme en Madrid. sí, claro, por pero eso meteron o tren pero co agora. tráfico de Yakarta pasa algo parecido en Manila cando cambias de Sí. terminal. O sea, que pode haber un accidente e ter problemas co Sí, voo. no, certo, o que me dixeras ti foi ano pasado cando estive en Filipinas en Manila. Sí, en Manila pasa Mo eso dixeras tamén. ti, sí, é certo. E entón, Sí. claro, eso aí é onde perdes completamente a perspectiva de vale, teño un par de horiñas, dame Claro. tempo a facer o enlace. Eso. Non, Claro. mal. A esos sitios hai que Hai ter que ir con 4 moitísimo horas cuidado. ou así, mínimamente, por si Sí, sí, acaso. hai que ter cuidadiño. E logo sí que é moi tedioso moverse dentro do país, que é o que logo podemos falar un pouco porque as distancias son moi longas e ou ser unha illa menos desenvolvida, as infraestructuras non son tan boas. A E cambio, é grande. comparado, por exemplo, con Bali, aínda que tampouco estamos falando dos destinos máis caros do mundo, Sulawesi é máis accesible, máis barato en xeral que o que moita xente pensa que é Indonesia que é Bali, que é simplemente un curruncho moi pequeniño ao carón dun país enorme. Sí, eu penso que a miña impresión nestos países é que sempre podes adaptarte un pouco ao teu orzamento. É a impresión que teño, non? Porque tanto en Bali, inda que haxa hotéis tamén moito máis caros, obviamente, porque hai máis niveis, Hai digamos, luxo. Claro, tamén, pero tamén podes coller un hotel por 15 euros sobradamente preparado, vamos, porque hai moita competencia, non? Quizáis en Sulawesi pode ser máis barato, pero tamén seguramente a calidade e a relación calidade-precio non é tan boa como en Bali, non? Que podes escoller hotéis moi bons por poucos cartos tamén. E Claro. ali hai menos oferta. Pero a percepción esa que se ten de viaxar por estas illas e ir de mochileiro, en realidade pode ser mochileiro, pero ir a un hotel. Sí, claro. Vale. Eu creo que o concepto mochileiro depende como un o vexa, pero ir de mochileiro non ten que ser ir de tirao, non? Podes viaxar barato, sin que sexa, como decimos, pois irte a Bali, coller un hotelazo con infinity pool, pois eu dormín en Bali por eso, por hotéis de 14 euros, unha habitación, 2 persoas, que son 7 euros, e que son maravillosos, é dicir, con unha boa decoración, non con unha boa cama, con unha Sí, boa limpos. habitación, Limpos. porque hai moita competencia. Igual aquí, cando chegas a zona central, que é Rantepao, que é onde está a cultura, esta que falaremos logo da etnia Toraxa, hai menos oferta, porque ao ser menos turístico, pois hai menos oferta. Pero iso non quere dicir que non estén ben os hotéis, o que pasa é que non tes tanto onde escoller, o que Bali, poñemos todos aí nas plataformas de búsqueda e poden sair cantos hotéis o mellor en Sí, Bali. claro. 1000 e pico, non? Ou algo así, claro. É Aquí hai unha menos. pasada. Sí. Veña, pois en Sulawesi, en Indonesia, imos comezar pola parte, digamos, que está máis estereotipada como paraíso, vale? Imos ir ata a zona de illas, ata a zona de augas fermosísimas que están no norte de Sulawesi. Entón, antes de todo iso, simplemente para chegar á zona que imos falar ao inicio, que perfectamente está descrito no canal que ten Nadia Corbeira, que se chama trotandomundos.com, podedelo ver tanto na web como en Instagram, e ali é onde conta Nadia, trotandomundos.com, todos os seus viaxes. Nesta ocasión conta como viaxou a Bunaken e as illas Togean,
que son, digamos, a parte máis paradisíaca do que moita xente comenta cando vai a Sulawesi. Como hai que facer para chegar ali desde que, digamos, saes do teu voo de Yakarta? Bueno, pois aterrando en Makassar, na capital, como dicíamos, se queres ir ao norte, o mellor é coller outro avión. Porque se vas por terra, inda que vayas á rexión central, que logo falaremos desa onde está a parte cultural máis coñecida da illa, se quixeras ir desa parte central arriba, ainda serían 2 ou 3 días de viaxe. Entón, o mellor é sempre volver á capital e da capital volver a coller un voo á zona norte, que neste caso podes voar á cidade de Manado. E aí en Manado, por exemplo, o Parque Marino de Bunaken estaría, pois, nada, unha vez que estás na cidade, a 20 minutos en barquiña, vale? Entón, esa é, eu creo que a primeira referencia que ten moita xente, sobre todo que fai mergullo. Porque este parque marino de Bunaken é un dos máis referentes en Asia, que ten algunhas das mellores paredes de coral de toda Asia, e é un verdadeiro paraíso de mergullo. Tamén é certo que se non vas facer mergullo non te interesa, igual é prescindible. Nese caso xa serían as illas, como decías ti, as illas Togean ou Tollían, ou como lle queramos chamar tamén, vale? Que é algo máis paradisíaco para todo o mundo, tamén se pode mergullar, pero hai praias e outro tipo de actividades. Entón, Bunaken eu deixaría especialmente para a xente que vai a facer submarinismo, vale? É un dos mellores Si sitios. só queres praia, as outras. Sí, teño un artigo na web que se pode ver aí, bueno, é impresionante o que se pode ver ali baixo a auga, pero, como digo, o resto da illa, bueno, ten algún volcán que se pode ver e demais, pero non é tampouco ao mellor tan paradisíaco como o que imos ver despois das illas E entón, Tollían. en tempo, desde que saes de Yakarta, se lembras máis ou menos que No, o voo ata será chegar ás illas curto, Togean? sales de Yakarta, vos deben de ser 2 horas e media a Makassar e despois outro voo pequeniño dun hora ou así, hora e pico, a mellor hora e media, non máis. E o voo deixate En cerca... Manado, na cidade de Manado, ali colles, bueno, sabedes que en Asia, tuk-tuk, Sí. vale, tuk-tuk, tamén hai moitas vans, furgonetas compartidas que tamén funcionan moito, son azuis nesta illa, en vez de blancas como noutras zonas, e, bueno, pois calquera dos dous transportes, moi baratos os dous, para moverse non hai ningún problema nese sentido dentro das cidades, vale? Se fai de maneira cómoda e barata. E logo, pois, na cidade de Manado non ten moito que ver, eu quedei un día ou así de transición para descansar un pouquiño de todo este calvario de viaxe para chegar ali. E despois, nada, vas ao porto e hai barcos públicos para chegar ao Parque Marino de Bunaken, que son como 7 illas, hai unha principal, que é onde están castos os hotéis e restaurantes e tal para moverte e para facer as saídas de mergullo. E, bueno, eu no meu caso aluguei nun sitio que tiña un centro de buceo cun tipo alemán que leva ali 20 e pico anos, casado cunha muller local. E, bueno, estivemos moi contentos, a verdad que o sitio funciona moi ben. E, como digo, nos ali mergullamos, atardecer, mergullar, bañito e pouco máis, vale? É un sitio para facer submarinismo. Entón, non sei se queredes pasar xa mellor a Tollían, porque é un sitio onde o resto da xente sí que pode ir e... Perfecto. E aí sí que para chegar tamén é moi complicado. Sí, para sí, meterasme nas Podemos cornas. explicar un poquinho como son as illas Tollían. Hai unha especie de... É como si... Un golfo de Tomini. Está hai un no golfo xigantesco que casi envolve completamente Sí. esas illas, non? E teñen moitísima Sí. fama. O que pasa é que sí que todo o mundo que foi di que non é relativamente doado chegar ata ali, que acaban pasando horas e aparte que é moi canso. É un pouco canso porque tens que coller un barco que son unhas 12 ou 14 horas, que esas non chas quita ninguén. Pero o barco grande, un ferry Sí, ou un ferry tipo grande. Vale. No que creí morrer unha vez, por exemplo. Ah, moi ben. Sí. Desto de noite, había unha andaxe tremenda e sí. O meu compañeiro iba dormindo, pero eu pasei no fatal. Sí. Que envexa da esa xente Sí, que desde que sales á allea terraza, de perigos. saber que está a xente que estaba fora vendo, porque aí había fora aí unhas tendiñas arriba, non? Na parte de aire libre e tal. Hai tamén unhas pantallas e tal para ver a televisión, e ali non había nadie, estaba xa todo como medio tirado por riba e tal. Seguramente non era moito, o que pasa que ti cando vas nun camarote dentro, sabedes que a sensación que tes é que se Sí. move moitísimo, non? Entón, nese momento cando pensas, pero que farei eu aquí? E cantas horas, Neste perdón, foron? punto, 12 ou 14, 12 e pico, 12, casi 14 horas. É un montón. Que pasa? Durmes, porque o que vou explicar é que tamén o conto mellor no artigo da web, hai estes camarotes nos que fun eu, é dicir, o barco non ten camarotes, ten unhas salas con sillóns, bastante mellor do que pensaba, sillóns tipo coiro e tal, onde vai xeralmente a xente local. Que pasa? Que os camarotes son da tripulación, capitán e compañía. Pero, como ali de todos se sacan cartos, alugan
os camarotes aos estranxeiros que saben que queremos dormir un pouco mellor. Entón, se alugas un camarote, bueno, pois tes o teu camarote para ti, entón, bueno, pois é máis doado de pasar a viaxe, porque ao final durmes a mitad de parte do tempo. O barco non está mal, eso, podes comer... Era moi caro, lembras ou non? Non, caro non é. Tendo camarote. Creo que eran 30 euros ou algo así. Que, bueno, mellor para eles pode ser máis caro, pero, bueno, para nós, coa comodidade Son que... 12 horas de transporte, ou 14, Claro, barato. sí, tes unha duchiña, tes o teu aseo, bueno, en fin, máis comodidades, non? E iso, bueno, teño un contacto que serve para este tipo de alugueiro, pero, bueno, senón chegando ao porto, mesmamente, preguntando por ali, aquí sempre hai xente que se quere buscar a vida e ti preguntas por ali, ou pois, xa contactan eles co capitán, ou xa se buscan a vida para decirche se hai algún libre ou non, vale? Eso é para estranxeiros, nunca un local vai dormir nun camarote. O resto hai varias plantas e, como sempre, depende do que pagues da entrada, pois os que pagan menos van abaixo na zona de carga, que prácticamente están ali cunha toalla as familias esperando a que pasen esas 14 horas, e logo hai salas de arriba, como vos digo, con asentos e xa un poquinho Como máis en Titanic. cómodas, non? E tal. E lembra un hai momentiño, diferentes plantas. desde onde era o porto de partida en Sulawesi para chegar ás illas estas? En Gorontalo. De Manado, que estábamos antes en Manado, onde está o Parque Marino de Bunaken, hai que desplazarse ata Gorontalo, que é outra cidade, e tamén son unhas cantas horas por carretera. Guau. Non me acordo ahora mesmo se 5 ou así, ou nunha van. O sea que te metes casi en 20-24 horas só Sí. de viaxe. Sí, en Gorontalo recordo que cheguei, dormimos unha noite e esperamos o día seguinte, que creo que o barco salía a 7 da tarde, e foi o tempo que estivemos na cidade todo ese día, unha cidade universitaria. Gustounos moito porque había un ambiente moi xuvenil e moi desenfadado e moi curioso, non? Recordo moitísimo que nos paraban moitísimo, hai moito universitario, pois nos paraban para preguntarnos que por que facíamos ali, que por que escolléramos esa Sulawesi, que por que a zona do país, como a xente moi extrañada de que cheguen os turistas e bueno, pois como moi interesada, non? En saber por que chegan os estranxeiros e tal. Entón, bueno, é unha cidade con un punto así, Bueno. sí, moi chulo. Logo colles ao barco e E chegas. unha vez que chegas as illas tollían ou toquean ou tojean, como queramos chamar, toxean diría... que Diría temos Dani. De toxo. ata tres formas de dicilo. Merece a pena, son tan paradisíacas como comentan. Para min sí, porque para min o que non sexa moi turístico, xa sabedes os que escoitaron algunha vez a miña opinión, pois a ver, Bali sigue sendo bonito inda que sexa turístico, evidentemente, e para unha primeira viaxe a Indonesia, pois está ben facer a ruta clásica de, que creo que fixemos todos seguramente ao principio, non? De ver Java, de ver Bali, de ver Las Gili, de ver Lombok. Agora xa se está correndo un pouco máis para lá, non? O turismo xa está Nusa Penida, xa está Komodo, Flores, agora Sumba tamén empeza con unha illa máis abaixo, logo xa está Timor, pero vai todo como por... vais abrindo, non? Un Van empurrando Sí. hacia... E, claro, e isto hacia como fora. queda é unha illa, pasa como con Borneo, non? Eu creo que son illas tan grandes E que na está un que poquinho máis lonxe Claro. en distancia Sí. e aparte en esforzo, non? están lonxe e encima son tan grandes que tamén o turismo é imposible que encha todo, porque Claro. Bali é moi pequena e é máis doado que pouco a pouco o turismo en 40-50 anos foi copando todo, pero claro, Sumatra, Borneo ou Sulawesi enchelas de turismo iso casi imposible. Contanos entón como son esas illas, que se pode Bueno. facer, que o que biches distinto de outros moitísimos destinos de praia no que estiveches na túa vida? Pois paraíso significa palmeiras, praias de augas turquesas, moita vida marina, tanto para facer submarinismo como para facer snorkel. Rarezas, pois son moi selváticas. Entón todas as paisaxes que ves cando circulas, evidentemente para navegar entre as illas vas en barquiño, hai barcos públicos e barcos privados o que queira pagar máis, como en todas as partes que se moven entre callos ou illas, non? Os barcos públicos, que son os que collimos a maior parte das veces, porque che costan nada, menos dun euro, e bueno, tamén nos gusta moito mezclarnos, non, ca xente local, porque ves un pouco como se moven, ves pois, como van as familias, como transportan, como fan, como chegan, van, comercian, non, e todo isto. Bueno, non é moi difícil moverse, o que pasa que tamén dependendo a cales vayas, porque hai bastantes sillas, que xa é un problema sempre escoller a cal vas, Claro. non? Claro. Non é moi fácil. Eu escollín Kadidiri, que é unha das máis coñecidas, porque tamén tiña uns arrecifes moi chulos cerca, e, por exemplo, para os que lle guste o mergullo, pois podemos dicir que hai un bombardeiro da Segunda Guerra Mundial afundido a 25 metros. Entón, bueno, é pouca profundidade para unha peza histórica destas características, entón queríamos ir ali mergullar. Por eso foi unha das illas que escollimos, non? Tamén, cerca de Kadidiri,
hai unha cousa curiosa, que é un lago que se chama o Lago Mariona, que podes facer mergullo, bueno, ou snorkel, mellor dito, sí, ou un baño simplemente, nun lago cheo de medusas que son inofensivas. Entón, como a xente Ostras. chama moito este tipo de curiosidades, non? Que ao principio sempre parece que che dá un pouco de medo, porque ti tiras, ti sempre te ves rodeado de medusas, sempre tes medo que piquen, pero non. Non pican, Non, non seguro. pican, non pican Non, seguro. non é unha Nin coña. comen pel morta, como... Non, o que pasa aquí é que as medusas estas están no lago como medio encerradas. Digamos que non teñen depredadores. Entón, como non teñen depredadores, pois foron perdendo, creo que teñen o veneno aínda dentro, me parece, pero perderon o Agulla. tema urticante e entón non poden traspasar a nosa epidermis e é porque non teñen enemigo, Non ten necesidade. non teñen necesidade, dixeron, pa que? A evolución é maravillosa, Claro, sí, a leche, non? O corpo vago, sí, espreguiceiro. entón é un lago moi chulo porque está rodeado todo de montañas selváticas, todas frondosas como son estas illas, porque hai que dicir que nas illas prácticamente non hai carrete, non hai estradas. Entón ti te moves en barco, que é o normal, entre illas sempre, pero logo unha vez chegas ás illas, prácticamente non hai estradas en ningunha illa. É dicir, é tan frondoso, tan exuberante, tan virxe, que non hai estradas. Entón dentro hai algún sendeiro que van eles entre vila e vila andando, podes facer algunha excursión para ver covas de morcélagos, en fin, cousas deste tipo, non? Para ver algúns tipos de monos, de macacos e tal, pero non hai estradas. Entón, por eso son tan exuberantes, chaman tanto a atención, porque ti ves a illa e ves, vamos, todo árboles de, non sei, 100 metros para arriba, todo como se estiveras en no medio da selva, pero en illas, non? Entón, recordome un poquinho a zona de que decías antes ti de Papúa, o sea, da parte indonesia, vamos, que tamén ese tipo de... E a vez non de- mantense a esencia de ser un sitio tremendamente local, no que a xente que ves sabes que non está contaminada coas rutinas que podemos traer os turistas. Non, porque ademais está moi protegido, bueno, forma parte dunha reserva mariña todo, e entón incluso non se poden construir hoteles porque sí. Quer dizer, na illa de Cadidiri había 3 solo, vale? Entón está moi protegida a ese nivel, que está moi guai tamén ver que hai sitios así onde ti podes pensar que como son un país pobre poderían facer máis negocio, pero hai sitios que están moi protegidos, entón está todo moi cuidado e iso fai que non haxa máis población que a local. Entón, onde te aloxas? Nunha aldea dali? Ou como... Non, en hotéis. En hotéis, vale. Claro, por exemplo, en Cadidiri hai 3 hotéis cerca da costa, que son os sitios máis paradisíacos, cerca das mellores praias, e hai hotéis, sí, con restaurantes xa E interno como onde comes reservas? ali, Porque fas se só hai todo. 3 hotéis, hai en determinados sitios que non teñen moita infraestructura, que aínda que sexan moi locais, sí que teñen polo menos algunha páxina web para reservar, porque senón se Sí. petan as illas. Neste caso, como é? Claro, é que se a mellor pois chegas e se non hai en temporada alta terás que ir a outra illa, como hai diferentes illas, vale, hai outra que se chama Bomba que ten máis infraestructura hoteleira. Nos precisamente fomos as que menos tiña porque o que pretendíamos era estar o máis illados posibles, que sempre comentamos que eso depende da viaxe que queira Entón facer non teñen páxina web, nin maneira... Sí, os hotéis os que fomos están nas plataformas Vale. habituais, vale, se poden reservar igualmente. Quero dicir, ata aí chegan, é dicir, teñen 3 hotéis, pero saben colocalos ben. Outra Queren cosa, ter clientes. claro, Oh. outra cosa é que non lles deixen pois meter ali 20 ou 30 hotéis, sabes, despedazando a illa, non? Como pasou noutros sitios. Entón, nada, logo colles media pensión ou pensión inteira, depende do que queiras facer. Hai algunha tenda para comprar algo tamén. Pero bueno, xeralmente xa te pos a comer ali nos sitios e así probas a comida ali local, que total é todo fresco, peixe fresco, arroz, froita, verdura que cultivan por ali, non? E demais. E bueno, como dicíamos, Cadidiri está o lago das medusas, lago Mariona, as praias que son espectaculares, o sea, a típica imaxe de praia paradisíaca, non? Palmeiras non hai nin dios. Aguas turquesas e tal. Pois Eso sí que é sempre- diferente, ves? Sí, Eso sí que é diferente, que non haxa xente. tamén depende do que queiras ver. Hai xente que mellor abúrrese nun sitio destes. Eso Claro. hai que ver o que quere cada un, claro. Hai xente que mellor prefire un poquinho máis de E movimento que tal se come tal. nestas illas? Eu creo que son comidas básicas, como digo, arroz de complemento, ensalada, peixe, polo, non, un pouco así, comida Por bastante suposto, básica. zona musulmana, como dicías antes, moi complicado tomar unha cervexa, ou sí que hai. No, había cervexas. Sí? Sí, nos Vale. hotéis había cervexas, sí. E que máis? Bueno, e mergullo e snorkel. Tampouco se pode facer outra cousa, vamos, excursións a covas, E eles son morcélagos. educados, Sí, son toda- pacientes. A nosa illa de Sulawesi é unha das nosas favoritas nese sentido de hospitalidade, vale? De o que dicía antes, non? A xente moi curiosa porque en Bali están afeitos a recibir turistas e algún estará máis cansado ou non che fai tanto caso, pero chegar a un sitio destes, ao final, como que notas que a xente está moi interesada en coñecer máis a túa historia, non? E tía deles tamén, claro, porque hai máis
interacción, eu creo, non? Bueno, pois hoxe estamos aquí en La Mos de Viaxe no programa número 97 deste programa de viaxes da Radio Galega con Nadia Corbeira, autora do portal trotandomundos.com, contando como lle foi na súa viaxe a Indonesia, a Sulawesi. Neste caso empezamos a viaxe por esta illa na parte máis paradisíaca, na parte que máis lle gusta a ela, que é a do mergullo, situada na parte norte, na parte das illas máis famosas, nas illas Togian. E agora imos ir en 5 minutiños a parte máis cultural, a inmersión puramente na zona máis local, máis interna que ten esta illa, e vai ser espectacular. Pero antes, como sempre, queremos coñecer algúns dos consellos que nos trae sempre na súa mochila Dani, coas súas trebelladas. En Lambóns de Viaxe, Trebelladas na Mochila, con Dani Portela. Os nomes sempre marcan expectativas, non? Aquí cerca de Santiago hai un bar que se chama O Rei do Cubata e dis, ostras, ese bar ten que poñer uns cubatas que flipas, se chama o Rei do Cubata, claro, non? o bocadiño, o Rei do Bocadiño. Eso ten que ser brutal. Hoxe, Dani trae unha sección que se chama O Mapa do Millor, sí. Map of the Best. Que non ten sei por cuidado qué. ti como ten que ser a sección de hoxe. Non está o Rei do Bocadiño nesta aplicación, pero, bueno, non é unha aplicación, unha página web que se chama Map of the Best. Normalmente falamos de como viaxar máis barato, aínda que en programas anteriores falamos que hai comercio para todo, hai mercado para todo, e faláramos dunha aeroliña que non tiña outra cousa que non fora a primeira clase. Bueno, pois imos falar de unha páxina de recomendacións cando tes un capricho, queres darte un homenaxe ou ir a un sitio de maior categoría. Entón, o Map of the Best é un aglutinador das principais páxinas web de recomendación de restaurantes de alta categoría e colocadas todas nun mapa único. Todos coñecemos a guía Michelin, o Solo Resol, pois esta páxina web ten 12 aglutinadores e nun só mapa podes velos todos. Entón, cando entramos podemos ordealos por premios recibidos, por estrelas, por prezo ou por cantidade de recomendacións. Non por recomendacións, sino pola cantidade de recomendacións. Porque, claro, moitas veces con 5 recomendacións dos teus amigos e veciños e te poñen 5 estrelas, xa parece que vas a ir ao Rei do Chuletón. E non é o caso. Entón, céntrase na calidade das opinións. Permíteche decidir que clase de comida queres, por exemplo, vegano ou vegetariana, pero por exemplo, se buscas xaponesa, ollo, que podes elexir por xaponesa normal, pola auténtica xaponesa ou por xaponesa contemporánea. O sea, consideran que a comida xaponesa que comemos aquí non é auténtica xaponesa. E eso está moi ben. Logo, outro xeito de buscar é dependendo da guía que queres elexir. É dicir, eu só quero ver estrelas Michelin. Ou soles, bueno, hai unha podes marcar si son de 3 estrelas, de 2 estrelas, de 1 estrela. De menos de 4 xa non te acepta. De restaurantes en 5 estrellas, sabes? E logo tamén podes elegir 3 estrelas Michelin, 2 estrelas Michelin ou 1 estrela Michelin. Porque, bueno, non sei se o explicamos algunha vez, as estrelas Michelin teñen sentido. Sí. É dicir, 1 estrela Michelin quere decir que paga a pena parar, 2 estrelas Michelin significa que paga a pena desviarte cando vas nun percorrido facendo turismo, e 3 estrelas Michelin é que paga a pena ir directamente aí. Pero claro, estamos falando de unha clasificación que ten moitas décadas e a cousa xa foise de nai, vamos. Logo, a web non ten aplicación, entón hai formas de convertir ou disimular no teléfono móvil unha páxina web como se fora unha aplicación. Pero é unha web pura e dura. É unha web, efectivamente. Mapofthebest.com, non? Mapofthebest.com. Unha cousa que tamén me gustou moito, aparte de que cando entras nun restaurante, a ficha de cada restaurante ten 3 fotiños seleccionadas, unha descripción moi clara e breve, a ubicación e algúns teñen o botón de reserva directa. Vamos, eu creo que a hora de chegar a un sitio que non coñeces e non querer ter sustos, aínda que poden ser sustos económicos, pero non de experiencia, non?
tamén eu creo que é unha forma moi boa de ir clasificando todo e ter varias opinións, non é só unha soa guía, senón que son varias concentradas nunha. E para celebrar algo tamén está guai, ¿no? Bueno, pois sí, eu estaba xogando aquí mentres que contabas ti, a verdade é que ten boa pinta. Pasa que últimamente estás segmentando a audiencia por pasta que flipas. Hai 2 semanas trouxe aquí unha sección na que só había voz de elite, Estaba escoitando que, agora, non? claro, que o mínimo eran creo que 3.000 pavos, unha cosa así ao Pero billete, mira, 2.000 o e pico. lotería o que pasa? Claro, digo, que está pasando, Dani? Que está pasando? Nada, no. Vale, vaiche, Todo igual. No, é simplemente envexa, no. Eres igual de rico que hai 2 semanas. Efectivamente. Hai Vale, outras vidas posibles, Perfecto. non? Claro. Bueno, pues hai esta recomendación totalmente aspiracional para o 95% da audiencia de Lambóns de Viaxe nesta ocasión, que é Map of the Best, onde podes situar nun punto do mapa e ver onde están os restaurantes Estrella Michelin, onde están os mellores restaurantes xaponeses e un montón de recomendaciones, casi todas de elite ou de target moi elevado, vale? Moi segmentado por prezo, desde logo, e por calidade. Graciñas, Dani. De nada. Seguimos en Sulawesi. Lambóns de Viaxe. Contanos a túa viaxe no noso Instagram @lambónsdeviaxe. Di setiap masa yang telah kulewati, menua bersama kisah tak terganti. Senja mulai membiru, menunggu yang berlalu. Harum air mata menyala, iringi rindunya. Jika kau merasa sepi, kembalilah ke tempatku menanti. Sebelum waktu menuntut mati. Con este tema de Serana volvemos a Sulawesi, a Indonesia, unha das illas máis fermosas que ten Indonesia. Confirmamos ademais con este tema que Indonesia ten 280 millóns de persoas intentando imitar a Bon Jovi e a Coldplay, verdade? Coa súa música, non? Sí. Que, igual que criticamos noutras ocasións que só hai reggaetón, é que Autotune. toda a música de Indonesia é similar a Sí, esta. teño a mesma estrutura. É certo. Sí, son fans de Bon Jovi, xa comentaba antes que no meu transcurso de Macassar ao centro do país onde imos agora, pois non paraban de poñer na radio Bon Jovi, o conductor depois puxo o disco enteiro e son fans das baladas, sobre todo, sí, son uns románticos. Que pasada. Bueno, pois en Sulawesi con Nadia Corbeira, autora do portal trotandomundos.com, estamos contando hoxe unha viaxe a un dos destinos do sudeste asiático seguramente máis auténticos, máis chulos, máis fermosos, pero tamén nos que hai que ter máis esforzo para viaxar, para chegar ali e tamén de punto a punto dentro desta illa maravillosa. Agora imos ir ata a rexión central, unha das rexións culturalmente máis intensa, máis chula, na que vos queríades ver que é o que pasaba realmente ali en Toraxa, non? Toralla, para vos? Eu digo Toralla, pero Toralla, claro, non sei, pero eso non? está- É que isto eso como de está en Samil. Sulawesi. Sí, sí. Toralla está aí Sí, en a Vigo. Toralla boa, non? Non a de... Veña, ala, Como que irades, Toraxa ou xa quitamos un Toralla? montón de audiencia de Lambóns de Viaxe de golpe. Veña, pois, primeiro, onde está Toralla, como chegamos, e despois xa me contas un pouquiño como é esa zona. Bueno, pois a capital desta zona é Rantepau, que é unha cidade que está a unhas 10 horas en coche mínimo da capital. Vaya O sea, cifra. Por eso hai que ter paciencia, e por eso é máis auténtica, porque ti nos sitios nos que é moi doado chegar ás cidades, Claro. se petan enseguida. Por que non hai tanto turismo aquí? Porque hai que ter tempo, hai que ter paciencia e hai que facer un esforzo. Entón eu sempre digo que, porque falaban de poñer un aeroporto ali en Rantepau, eu sempre decía que non o poñan, porque si poñen un aeroporto ali na rexión central,
eso ao final vai ser un parque temático. Entón, asinda que é unha zona turística e se pode ir a ver, só chega ali o que ten realmente interese en coñecer a cultura e non o que vai ali facerse 2 fotos e quere marchar, non? O sea, esa é un pouco a idea. Para coñecer a rexión, eu creo que fai falta unha semana, se queres, como logo falaremos de ver as ceremonias que teñen funerais e demais, non? Para que che poida cadrar algunha desas celebracións. E nada, chegas ao aeroporto de Macassar e podes ou coller un bus, hai un bus diurno que tarda unhas 10 horas, no mellor dos casos, quero dicir, poden ser 10, 11 ou 12, pero a media están 10. E, bueno, tamén hai conductores privados, o que queira pagar máis, ou se vas en grupo e só des 4 ou 5, ou 2 parellas, ou se atopas no avión a uns viaxeiros que queiran compartir, que eso tamén, pois, bueno, pois podes ir nun coche con aire acondicionado e con conductor, mellor que no Isto é bus. importante comentar lo que di Nadia, porque cando di se atopas no avión a dous que queiran compartir, eso quere dicir que ten completamente desenvolvida Bueno, claro, que a a ver... conversa para forrar cartiños e ir mirando no avión, xa como isto. En canto están na porta de embarque destos aviones seguramente pequeniños que hai ali, xa está mirando. Eses dous non, con eses dous que nos vamos levar mal. Eses dous teñen pinta de non Eses sei dous que. son españois, Vamos falar con bueno. eses dous que son españois. Claro. Ti xa me conoces, sabes que falo cas pedras. Entón, os que xa falamos, somos faladoriños, non nos costa moito iso, porque se ves español xa é moi pero a doado. cambio atopa xente para compartir Claro. transporte despois, que ao final notase. Se viaxades dous no teu caso, Sí. que moitas veces viaxades dous, cambia moito a viaxar A 4. claro. Vas cómodo igualmente no coche, podes compartir. Tamén outra opción moi boa é o bus nocturno, que aí tamén funciona como noutros zonas do sudeste asiático, non? Vietnam, por exemplo, Sí, que tiñen autobuses exacto. moi E bons. que están ben, non? Tailandia e todo, claro. E que entón- son bus vos. Sí, son bus vos, tes Son unha buses cama vos. reclinable e, bueno, pois aí o que fas é aforras unha noite de hotel mentres vas facendo o traxecto. Entón, bueno, é unha opción o mellor que o bus diurno, non? Por exemplo. Quen chegue de día pode quedar en Macassar na capital vendo pois, por ali o mercado, 4 cousas e esperar a que saia o bus este que adoitan salir 7 ou 8 Vale. da tarde, vale? Unha vez chegamos ali, pois nada, está Rantepau, que é o núcleo. A cidade de Rantepau non é especialmente bonita, é simplemente o sitio onde se concentran máis hotéis, restaurantes, é o núcleo turístico, vamos a decir así. É logístico, claro. Claro, non é? para contratar os guías, tamén se queres e demais. Hai un certo secretismo moitas veces porque a cultura esta toralla ou toraxa o máis interesante, ou os que chegamos ali habitualmente queremos ver as súas celebracións funerarias, non? Que é o máis vistoso. Logo falaremos desas carnicerías que estamos vendo aquí detrás. Eso que intentei poñer está colouseme un pouco, que non foran fotos moi desagradables, porque logo falaremos desa parte, non? Que, bueno, claro, tamén hai que entender que eu sempre digo unha cousa. Claro, dicilo agora temos que poñelo despois a primeiro Sí. plano en YouTube cando o que estades vendo agora é porque o que mencionou Claro, Nadia, non se pode aquí- facer outra cousa. Vale. O tema é que cando vamos a un sitio así, eu creo que hai que ir Conste, perdón, que estamos nun país no que a matanza do porco Sí, é home, unha, sí, claro, sí. Bueno, de feito, nós éramos casi os é únicos... unha relixión, sí. claro. Ali nos non hai decían que problema. os que chegaban holandeses, franceses e tal non nos soportaban moito e moitas veces marchaban e nos quedamos, bueno, nos éramos os únicos que había nese funeral, pero creo que, como dices ti, sobre todo os galegos que estamos afeitos a matanza ao porco, non é tan Non desastroso. vos asustastes Claro. tanto con esa historia. Non, vale. o que fan, bueno, imos poñer a xente en contexto porque igual non sabe, esta é unha cultura que cando morre unha persoa e hai un difunto, fan un pequeno funeral pequeniño para a familia ao principio e logo se preparan para a gran cerimonia, porque a vida toraxa, o paso máis importante deles é o paso a outra vida, vale? Entón é cando realmente empeza a mellor vida para eles e entón, por tanto, este funeral que fan queren que sexa por todo alto e o mellor posible. Que pasa? Que como se sacrifican animais, hai que ter moitos cartos para mercar os animais. Os búfalos son os máis caros. Entón, as familias máis pobres matan máis porcos, mellor matan 30, 40 porcos. Como? Claro, porque os funerais duran varios días. Poden durar ata unha semana se a familia é pudiente. Se morre un jichiño, matan 40 porcos. Ou máis. Eu fui 3 días. Os funerais poden ser de 3 días a unha semana, dependendo dos cartos, novamente, Vale. non? O sea, define estatus familiar, Claro. eso, vale. Entón, se é unha familia moi rica, o mellor o tipo morre hoxe e o mellor dentro de un mes ou 2 meses fanlle o funeral a tope, con 7 días. Se a familia é moi pobre, teñen que esperar a reunir os cartos. Entón, que fan? Momifican os difuntos. Wow. Embalsámaos, non? O sea, antes facíase con ungüentos, ramas e tal, e agora fano xa en formol, xa avanzaron un pouco e tal. De feito, a miña referencia eu vin un día na prensa que non me cadrou iso exactamente, pero vin unha reportaxe nun xornal e que falaba de que nesta rexión cada 5 anos sacaban os mortos momificados e os paseaban pola aldea.
non dá nada grima, eles están vestidos, vale, como unha momia egipcia. Iso é vamos, xente que unha non cousa. conseguiu aforrar o suficiente para facerlle o funeral. Estos son uns paseos que fan a maiores, pero eu Vale. vin eso e dixen, quero ir aí. É un bonus track Sí, dos funerais. cada Vale, 5 anos ten que cadrar, non? Que che cadren esa data. Pero o resto, que son estes que estamos vendo nas fotos os que nos vexan por YouTube, que son estos funerais, bueno, pois é como aquí, funerais hai bastante a miúdo, non? Aquí nas aldeas, o caso que alguén saiba onde é para poder levarche. É o que decía antes, que había un certo secretismo, porque non se dá tanto a coñecer, porque así ti tes que contratar un guía local que este enterado para levar. Claro, para non tocan a levarche. morto badaladas e... De todas maneiras, eu sempre digo que mellor que ir por libre, inda que leas antes algo da cultura, para min estar cun guía local nun sitio destes, pues, home, É básico, claro, é clave. se eres falador como a min e curioso e che pode contar un montón de cousas, pois bueno. Entón, si, as familias, como para eles é unha celebración, é unha honra, invítante sin ningún problema. É dicir, ti vas co guía local, falan coa familia e levaslle un presente, que pode ser comida tipo arroz ou froita ou que sexa, e tamén moito tabaco, porque ali como fuman moitísimo e para eles é un regalo, pois se lles leva o que máis queren é tabaco, por exemplo, para os homes, non? Como antigamente os puros, aquí Sí, sí, sí. nas bodas, pois unha cousa así. E unha vez que chegas ali, nada, eles reciben, chega a familia e tal, e despois ali os ritos ou a celebración, pois é como casetas, vamos a facer unha comparación coas casetas de feria, póñense casetas numeradas, entón no funeral que fomos nós, que era bastante pudiente, chegaba xente de todas as partes de Indonesia, non solamente de Sulawesi. Entón iban as familias meténdose nas casetiñas e logo é un constante desfile das mulleres, levando postres, levando comida, levando té, quero dicir, é como aquí, papar, beber, Claro, danzas tradicionais, vale, festa. É un acto totalmente festivo. Totalmente. Dicir, un E moi funeral ali. colorido, con as roupas tradicionais que teñen eles super coloridas, é moi O sea, a ver vistoso. que morreu hoxe que hai festa. É un pouco Claro, a historia. sí. Vale, vale. Exacto. Con instrumentos, o sea, hai música ou de tambores Sí, ou... algo de tema percusión, Vale. e o resto con vítores, eles son moito de e cantar, vale? Así, en fin, a pelo e así a capela, Vale. non? Iba a decir. E, bueno, pois, a parte igual máis que se lle atraganta moita xente, a parte dos sacrificios dos animais, eu no que fun o primeiro día sacrificaron máis porcos, como 30 ou 40, e poucos búfalos. E o segundo día xa sacrificaban máis búfalos. E claro, o búfalo sacrifícano cortando a yugular. O pescozo. Claro, entón, pois nada, pois claro, desangras, entonces o primeiro non pasa moito, pero cando hai un charco de sangue, iban o búfalo acaba espatarrao, porque acaba caendo, non ali, entón acaban como todos ali medio amontonados. E logo, bueno, trasládanse a outro sitio onde fan a matanza, un pouco como facemos nos aquí co porco, que decíamos, vamos, Perfecto. logo esa carne moita consúmese na cerimonia, Correcto, vale. e outra levana tamén, ya dan como presente tamén os invitados, É vale? dicir, non unha carne sagrada, sacrificada No. de xeito sagrado. Esa carne despois utilízana para comer, Sí. para xantar eles. Exacto. Vale. Como a matanza aquí, non? Que tamén cando vas a axudar Sí, o sí, veciño, levas un chourizo ou levas touciño, pois Zorza, aquí, sí. zorza, pois aquí un pouco o mesmo, non? E como dicía, pois no que fomos non había ningún estranxeiro, bueno, pois logo falaremos se nos dá tempo, porque non se nos dará moito tempo, que hai 7 minutos. Claro, outro tipo 6 e de, claro, que isto dá para falar un programa aparte totalmente das tradicións que teñen, porque se alguén non quere ir á celebración e ver os sacrificios, hai un montón de pegadas culturais desta etnia nesa rexión de Rantepau, que vos podo enumerar así un pouco por enriba. Por exemplo, están as covas Tautau, que isto é que moitos entérranse nunhas montañas rocosas, fanse uns buracos, o que aquí o que sería un nicho, pero en vez de facer en cemento, pois fanse un nicho nunha roca grande, vale? Entón métense ali os difuntos, e logo fora, que se viu por aquí nalgúnas fotos, fan uns muñecos a imaxe e xemexanza de Daniel, por exemplo, de Carlos e Miña, poñelle as súas vale. vestimenta parecida, e son de madeiriña, e están ali como bueno, pues como digamos a nivel referencial, ¿no? Y entonces é espectacular, porque chegas a sitios de arrozales impresionantes en el medio de la nada, e ves esas paredes rocosas todo con, pues como con esa especie de nichos, coas bueno, cos tautau que se chaman esas figuras de madeira. En E do moitos mai- sitios podes ver os artesanos traballando. Claro, é do que tamén. máis ves nas fotos Sí. de Sulawesi. Sí, porque salvando o sacrificio isto é máis bonito porque non ten esa parte, digamos, bueno, pois que o do sacrificio, eu iba a decir antes, que sempre que imos a un sitio así hai que ir a coñecer e non a xulgar, non? Porque é a súa cultura, entón
Moita xente, pois claro, está co tema dos animais, do sacrificio, en fin, pero claro, é unha cultura e unha etnia que ten estas costumes. Entón non Home, podes quero ir a dicir, criticar. Si xa eres completamente oposto a eso, non, Claro. non ten moito sentido que vayas, que te Evidentemente. cruces medio mundo, que fagas Exacto. 10 horas de autobús despois de chegar ao sitio este para ir a criticar eso. Ou hai vamos. xente que é aprensiva. Entón, os que son aprensivos e non queren ir, por iso digo, hai estas outras vertientes Sí, para sí, sí. coñecer a cultura, que están moi ben. E logo hai tamén moitas covas, que son covas reais, non digamos unha parede rocosa na que fan os buratos, senón covas nas que dentro meten tamén esas figuras de tautau. Entón, ao mellor, chegas a unha cova de estalactitas e estalagmitas e hai como unhas barcas de madeira feitas, con mogollón de figuras encima de madeira super bonitas, e logo ao redor cráneos e esqueletos, porque, bueno, porque tamén se enterran ali, e entón crea como un cadro que non chega a ser macabro, porque Sí, pero moi bizarro, sí, moi é rariño. bizarro, non? Sí, e sí. logo sempre están en entornos naturais moi bonitos, entón fai que sexa todo... Moi contrastado, vamos, Sí, sí. moi como asombroso, non? E entón, por iso que é unha cultura así que envolve moito. Logo tamén se poden ver en Cambira, por exemplo, os bosques animistas, porque antigamente, agora non o fan, pero antigamente, cando os bebés morrían, cando nacían pois bebés mortos ou morrían de menos dun ano, xa imaginades, estou hai 50 anos ali nunha illa ali a tomar polo cu e sen moita sanidade e demais, agora non tanto, pero hai eso varias décadas, pois enterraban os bebés nos troncos, facían uns buratos, hai como unhas portiñas e enterrábanos dentro, porque como é unha cultura animista, ou parte deles son animistas, eles pensaban que enterrando o bebé outra vez no árbol volvía, como digamos, a cobrar vida para outro mundo, non? Bueno, é unha especie Sí, de é como que a savia do árbol, vamos. sí, algo así. Entón non é que sea tampouco macabro, ti ves o árbol E e que o ves que as ves, portiñas, claro, que o que ves neses bosques ves animistas? uns troncos moi grandes e o mellor unhas portiñas dun tamaño, bueno, pois De nomo, tamaño nomo. tamaño, sí, Guau. como, sabes, que obviamente non vas a abrir, pero que están ali, entón tamén se poden visitar esos bosques, digamos, tal. Entón están os tautau das montañas rocosas, as covas estas de estalagmitas con tamén todos os barquiños e todo isto ali tipo cemiterio, pero así bizarro, estes bosques animistas, logo tamén hai pedras megalíticas en Bori, que se chama a localidade en Bori, sí, onde están tamén uns arrozais moi moi bonitos, porque aí de arrozais claro, ti vas a Bali e vas aos arrozais onde vai todo o mundo, Sí. está petado. Os socalcos estos así tan Claro, tan e vas famosos. aquí e ves arrozais, vamos, por todas partes que non hai nadie, que son realmente auténticos, non? Para pasear por aí, facer sendeirismo o que queiras, non? E tamén hai unhas tumbas funerarias, tamén en Bori, que son como unhas rocas xigantes, como se aquí un penedo moi grande, e no penedo moi grande tamén fan buratos, enterran tamén os difuntos, fora póñenlle os gorros típicos dali, ou, por exemplo, os cornos de búfalo, que son moi típicos, que tamén as casas, que eso tamén daría para falar, tamén, que estamos vendo agora, hai todos esos cornos. Son outras desas Sí, cosas máis que non famosas falamos que das hai. casas tamén, que hai Por que tanto que son falar. estas casas? Quédanos un minutiño, así que Sí. podemos contar isto para rematar. Estas casas Sí. que parecen como os cornos dunha Estas dunha casas, vaca. sí, estas como casas son? con forma de barco fanlle unha homenaxe aos primeiros pobladores das illas que chegaron en barco. Ajá. E por eso os tellados teñen esa forma como de barco, vale? Polos primeiros pobladores. Teñen un nome que agora mesmo non me acordo, E que era un viven pouco realmente raro. ali, porque moita Sí, xente sí. cando ve as fotos e busca Sulawesi pode pensar, isto é un No. hotel de ali. No, igual que aquí os tellados son de tella ou de pizarra, ali son todas as casas tradicionais, son así. O sea, nas aldeas que vas por aí son todas as casas así. E logo pos enterros fanse tamén unhas propias, que é onde se mete o difunto, eso sí que é construído para a celebración, e logo pois queda, non? Pero bueno, que sí que son... Pero isto quedoume moito por falar, había que falar No. un día de Rantepau, porque Bueno, que ten hai que aquí... facer moito que contar, unha edición especial Indonesia Sulawesi Rantepau, porque Sí. nesta ocasión en Sulawesi ni sequera falamos do sur, que é unha das zonas que máis xente vai a visitar, porque tamén é das que está máis preto, máis son menos costosas de chegar, vale? Ali tamén estiveches, non? Sí, canto temos? Un minuto, podemos decir? Tes 10 segundos, en Bueno, realidade. pois nada, ir ás praias de Vira, desde Macassar a capital son 5 horas máis ou menos, o mellor 6 en coche. E bueno, tamén son praias paradisíacas, teñen varias sillas tamén para E máis facer de descanso snorkel tamén, e tal, non? sí, tamén exactamente, como que dixemos do norte, pero no sur máis cerca da capital. Se non queres ir tan lonxe como as illas Tokian, podes ter máis a parte Exacto. do sur de Sulawesi Sí. para ter algo máis Máis a man. máis tranquiliño. Xenial, pois Nadia Corbeira, gracias por vir por enésima vez aquí, Grazas a vos. nunca serán demasiadas, así que cando queiras volve, vale? Vale, tomo a palabra. Pois Nadia Corbeira, autora de trotandomundos.com, a protagonista do programa número 97 de Lambos de Viaxe. Graciñas, Dani. Boa noite. E a todos vos, Lamonciños, graciñas por estartes aí unha semana máis. Vémonos, escoitámonos aquí en 7 días en Lambos de Viaxe. Adeus. Venís crecidos, qué fuerte jugáis.